gostaria muito é que estivesse aqui, que eu nunca creio que isto que fora suceder, porque é uma coisa muito grande para ele, as suas memórias, quando era rapaz, quando era maior, quando foi já jubilado, todo. O Manolo estaria encantado com isto. Estar aqui a apresentar-te ante os companheiros de trabalho, alguns da família, bueno, da família só estou eu, que sou meio irmão de Manolo. E, pois sim, a vida está assim, eu estou contento de que haya luchado por algo, que luchou muito. E que mais queres que te diga? Como podes definir a Manolo? Manolo era muy buen muchacho, muy buen muchacho. Era un rapaz, claro, no se crió conmigo, porque él crióse en Coruña, yo crié en Vigo, la segunda nai, puede ser llamada. Entonces teníamos muy poco roce, ¿no sabes? Él, más bien, cuando casó, tiró más bien hacia familia la mujer. Tínhamos moi pouco roce, pero cando estábamos xuntos, pois sí, mostrábamos que éramos hermanos. Como yo voy a dejar a mi hijo para que vea que está en un estudio, por lo menos, ya me pasó con el Estabas ti tamén, carallo. Non te veía. A ver, Pereira. Mira que eres maricón. Por lo menos se diga, pasa a próxima generación. Después dando paso a la próxima generación, se enseña el señor Pereira. Bueno, que te dejo porque así... ¿Cómo te pones de nombre a ti? Hombre, eu creo que é un libro distinto que calquer biografía de calquer persoeiro, dado que este libro é unha persona, un traballador moi humilde, que pasou todas as súas peripecias e ele conta como foi a súa vida. Algo que normalmente, cando alguén conta a súa biografía, conta as grandes obras que ha feito. Este home sí que ha feito moitas obras, moitas grandes obras, que é o supervivir en un mundo moi difícil, supervivir a unha guerra, supervivir a anos de fame, supervivir as carencias, supervivir a unha enfermedade como consecuencia de non estar ben alimentado. E é un home que ha tido as ideas claras, ha tido sempre un referente que era a loita de clases, sabía que a súa situación de fame, de miseria, viña dada por unha sociedade injusta, dado, e él en estes momentos se planteou que efectivamente colle un compromiso militante e colabora en a posguerra cos seus veciños que estaban en un monte escapados, colabora despois xa en os anos 60, 70, principios dos 70, coas Comisións Obreiras e co Partido Comunista, é solidario e, sobre todo, é un home moi respetuoso con todo o mundo. Dicían aquí que era tímido, eu conocí a Manolo personalmente. Eu traballei con él, él xa era unha persona maior e eu era un rapaz, en o cual Manolo tamén o di no libro, eu confío moito nestes rapaces que son os que van cambiar este país. E a verdade é que
e Manolo dábase conta que estaba en unha empresa que era unha empresa de rebeldes, donde o movimento obreiro naceu antes da República, aguantou a ditadura e as comisións obreiras en o ano 62 se reconstruíron en Galicia e en Barreras. Por lo tanto, Manolo, eu creo que sempre foi un home que tuvo a esperanza para ter un mundo xusto e que era posible. Mais tiña claro que non dependía de Dios, dependía que os traballadores e os ciudadanos colleran un compromiso como que tiña ele. Poderías profundizarme máis no traballo como colaborador que facía Manolo nas comisións obreiras? A ver, Manolo era grueiro. Se cando eu conocín a Manolo, Manolo era un señor que estaba a moita altura e que contemplaba a empresa. Contemplaba os movimentos de todo o mundo, dos traballadores, dos jefes, dos amigos e dos enemigos. En aquela época, traballar dentro dunha empresa en a clandestinidade significaba que había que ter moitas complicidades discretas, personas que sabían quenes eran os traballadores con os que se podía falar, ter unha certa complicidade, había que distribuir periódicos ilegales, otavillas con chamamentos a paros, explicativos sobre cal era a situación de España, e Manolo, aparte de ser discreto, conocía a veces incluso onde os rapaces, como él decía, escondíamos os materiales. Manolo era unha persona que nos advertía de quenes eran os encargados e os colaboradores da empresa a hora de coller e delatar aos colaboradores da empresa e do régimen, porque en aquela época a empresa tiña que coller e que colaborar co régimen. Por lo tanto, a empresa tiña de que dar informes dos traballadores que eran rebeldes, dos traballadores que se negaban ou que planteaban ou intentaban facer cousas colectivas. Algo tan simple como se non tiñas unha roupa en condicións para traballar, non traballabas. Ou dicías un día, hoxe non se fan horas extras, porque estou falando dunha época onde un traballador tiña que traballar entre 10 e 12 horas e comer con unha tarteirinha, porque o ir a comer ao bar era un luxo, e ademais un salario, como di Manolo, de 8,50, como dicía, a semana non daba para nada. Que diría Manolo se estivera aquí? Hombre, dentro da súa timidez, igual non dicía nada. Igual non dicía nada, pero seguro que estaría moi contento, primeiro, ao ver aquí a súa familia orgulloso de él. Eu creo que é un home que, polo que eu conocín, se sentía moi orgulloso do seu fillo, Carlos, que o conocín en aquela época, sin saber que era fillo de Manolo, despois o supen, como dixen, e da súa nora, pero sobre todo da súa muller Micha. Era un home moi enamorado. Ti pasaste su pouso, no momento que pasou. No, primeiro me dieron de baixa, un momentinho. Bueno, eso é para mellor unha cosa que se pode discutir. Claro, joder, miren, de baixa por robo, entón, non sei, dan de baixa por robo, dan de baixa, entón, dan de baixa. Así se xo pasar, xa te conecto. E se non me pasa, xa te conecto. Non de baixa, senón para dar. Te podes dicir, oi, por que podes? Pero bueno, unha vez que lo... Basta que... Yo soy de la ciudad. Usted viene a arreglarse, doña. ¿Qué viene a arreglarse? Mira que... Es que no quiere, va huyendo de vosotros. ¿Qué pasó? Y entonces... Me va huyendo de la gente. Dijo, mira que... Como no la pesquéis a traición, no la cogéis. Y le dice, podía cambiarlo por la... La de limpiar la moqueta. Por la vaporeta. Por la vaporeta. Y dice, sí, sí. Yo me estaba acordando de Camacho en el Mundial.
Si la veo ya, ya. Ya chao. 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 La hermana pequeña de mi madre. Nosotros no hacemos nada. Bueno, machillo. Adiós. Hay que contarle toda mi madre. Sí. Puedo decir abaixo capitalismo, puedo decir abaixo Juan Carlos, abaixo a monarquía, que é unha forma de non democracia cando se falaban de democracia, abaixo a Igrexa Católica, que é supersticiosa e despótica. Se ele estivera aquí, sería capaz de soportar toda a presión emocional que tiñamos, porque era unha persona particularmente, non sei, privada, con un pouco de exceso de protagonismo, que é o que lle daba valor ás súas memorias. Pero no seu fondo, aunque lle costara, lle gustaría enormemente. E alá, onde estea, seguro que lle chegará isto que estou dicindo el. Gracias, papá.